Silvosa, barco de Malpica, o 20 de decembro de 2018, saindo a Dársena do Porto por mor de fortes correntes que se forman nesta zona, quedou coa quilla para arriba, morrendo o patrón José Ángel Sanjurjo Láuzara. Náufragos. Eu non quero que nadie, nin nai, nin muller, nin fillo, nadie pase polo que eu pasei. Que entres neste espigón que temos aquí, que é cando realmente che queda o corpo tranquilo e diste, xa estamos dentro. É que vais morrer adentro de todo, eso xa é para coller unha paliadora ao día seguinte e empezar a traballar. Malpica xa non ten sentido, pero nin para min, nin para a súa nai. Eu sempre ves os pais de Ángel, ves o Silvosa, que a día de hoxe sigue traballando, sempre dis, joder, como pudo pasar aquilo. Pero, bueno, a vida é así. Sabemos que moitos naufraxos son inevitables. O mar é un medio hostil. Sempre haberá naufraxos, aínda que esperemos que cada vez menos, e que os avances nos medios de salvamento fagan que se salven máis vidas. Pero que un naufraxo suceda no propio porto é difícil de entender para calquera comunidade mariñeira. E en Malpica preguntaránse por sempre por que morreu José Ángel Sanjurjo no porto que tiña que protexelo. Na madrugada do 20 de decembro do 2018, os mariñeiros do Silvosa, José Manuel Pardo Pombo, Miguel Ángel Taibo Pose, José Manuel Ruibal Suárez e o patrón José Ángel Sanjurjo Láuzara iniciaban a xornada de mar. Ás veces nas comportas da Dársena fórmanse correntes que dificultan as manobras dos barcos e esa corrente levou o barco a bater contra o peirao. Os tres mariñeiros puideron saltar do barco, pero o patrón non lle dou tempo. Ese día, o día que pasou a desgracia, o víspera, ás 9 da noite, eu tiña un canciño que me morreu chamábase Malla, un Yorkshire pequeniño, e viña comigo pa cama, e el viña e collía o Yorkshire, o levaba po cuarto de baño, que era onde tiña a camiña o can, e hasta mañana, mamá, descansa, dábame un bico e iba pa cama. Hasta que volvía do mar do día siguiente, eu non o vía, porque salía da casa e eu non sei como facía. Si sei porque un día vino. El lle daba a manilla da porta e despois no picaporte poñía o dedo. E despois tiraba pola porta e iba facendo así hasta que a porta se cerraba, porque o vin. Porque el pensaba que eu estaba dormindo. El pensaba que eu estaba dormindo. Non estaba, non, porque eu desde que me salía da casa hasta que volvía non tiña descanso. Todos os días de noite. Todos os días de noite e ás 6 da mañán abro a ventana e miro po mar e teño que facer por... eso. Teño unha filla, teño 2 netos, un deles é afillado de él e o outro deixouno con 15 días. Era toda a súa vida. Os nenos era toda a súa vida. O neno ten ahora 6 aniños, pero o neno entra no garaje e dice: abuela, este es el coche de padrino. E si lle fala ao irmán de él, porque agora o outro ten 2 aniños e medio, entonces lle dice: mira, ves, Gaby, este era mi padrino e me arreglaba los juguetes. Eu, cando me chamaron, o Silvosa foi ao fondo, eu, claro, eu pensei que fora no mar. Era unha hora que salían para o mar ou xa estaban no mar. Oye, Dios, como foi ao fondo, pero que pasou? No, pero onde foi? Nas Portas de Dársena. Como que nas Portas de Dársena? Sí, nas Portas de Dársena. Pero como iba a ser
E baixei para baixo e así. É o que foi, cando me dixeron, quedas extrañado. A ver, eu empecé con 15 anos ao mar, el por aí debía de andar. Empecé no barco de meu pai. Entrabas e salías por esas portas. A ver, sales con teu pai, non pensas que sea tan peligroso. En inverno sí, vense corrientes, vense tal. Oye, entras, sales co barco, non o ves. Eu creo que o entrar e salir cos familiares ou cos patróns, esa confianza que tes neles, non asumes ese riesgo como realmente demostrou ao final que eran esas portas. Que entres do mar, que te colla o mal tempo no mar, que entres neste espigón que temos aquí e digas que é cando realmente che queda o corpo tranquilo e diste, xa estamos dentro. E que vais morrer adentro de todo, eso xa é para coller unha peleadora ao día seguinte e empezar a traballar. E realmente non se fai. Non se fai. Home, si, dinche, foi un barco ao fondo en tal porto. Síntelo, non é como que che digan foi un barco ao fondo en Malpica, aunque sea de fora. A ver, eu aunque sea de fora, un barco de fora, que Dios queira que non, eu creo que xa o sentimento de mariñeiro non che deixa. Non fai diferencias, de dicir, é un mariñeiro, é un compañeiro, ti, oye, non o conoces, pero o sentimento é o mesmo, que despois se che olvida máis rápido, pode ser, os compañeiros non se olvidan nunca. As mulleres de Malpica saben da verdade do seu mar. Este mar leva dando o alimento durante séculos, o alimento das súas familias. E a alegría do peixe é a alegría das familias. E saben as mulleres de Malpica que este mar tamén trae agochado entre as ondas o perigo para o mariñeiro, o perigo feito materia tangible, e ás veces este perigo é a materia dos seus soños, e soñan que o mar nunca máis se poñerá bravo, pero é o mar de Malpica. Son palabras que che soan na testa como si che quedaran aí, gravadas en relieve. Ademais, a mí eu entereime por un irmán que teño en Córdoba vivindo. Chamoume gritando, eran as 7:30 da mañá. Que pasou a Malpica? Que pasou a Malpica? Tranquila, muller, non pasou nada a Malpica. Afundiuse un barco eu lle decía do sin querer, non? Porque facía horas. Eu pensaba que a miña irmán había escoitado o do barco sin querer e dixo, non, foi en Malpica e foi nadarse na Chama Gelis a ver que pasou. Claro, chamei a miña irmán, chamei 1, 2, 3, 5, 10 veces e non me collía, xa me estaba desesperando. E un primo que teño colleume ao final o teléfono, teño as palabras xustas que me dixo, a tua irmán non se pode poñer, José Ángel acaba de morrer. José Ángel está morto. Eu xa, el non. Foi un día moi duro. Despois xa empecé a ir para sitios sen sentidos, fun a esta residencia a ver se encontraba a miña irmán. Eu penso que busquei todos os pisos hasta que atopei sola nun rincón, ca cabeza baixa entre as mans, sin botar unha sola lágrima. Como se fora unha estatua de mármore igual. E non podo borrar ese día. Non o podo borrar. Malpica xa non ten sentido. Pero nin para min, nin para a súa nai. A súa nai porque o ten aí arriba. Podelle levar flores de vez en cando, pero xa non ten sentido para nadie Malpica. O seu pai morreu con 21 anos. Eu levaba 3 anos casada. José Ángel tiña meses. Eu, en aquel momento, xurei que o meu fillo jamais pisaría un barco. Senhor, comerei patatas solas, pero ti non me pisas un barco jamais. Pero eu non sei o que... Non tuve forma de evitalo. Non tuve forma. Meu fillo estuvo estudiando electrónica, por certo, con moi boas notas,
pero cada curso que viña a partir dos 18 anos que non quería seguir estudiando, que non quería estudiar máis. Entonces eu me enfadaba e tal, bueno, volví a ir para a universidade. Aos 21 anos non houbo nada que facer. Tiñamos unha embarcación pequeniña que se chamaba Buena Suerte. El, hasta que se marchou po mar, non parou por moito que eu mo puxen. Despois compramos outra embarcación porque en vista de que el non había maneira de quitarllo da cabeza, unha embarcación un pouco máis grande, e el segueu. Eu lle dixen moitas veces, José Ángel, en cuanto podamos, vamos a arreglar el piso de arriba y te vas para arriba. Y tú conmigo. Y yo, a ver, José Ángel, vas comer aquí, vas estar igual, esta é unha casa unifamiliar. E dice, ai non, mamá, se eu vou por segundo, ti ves que anda a min. Sin min sí que non, ou igual que eu, non podíamos vivir un sin o outro. Ser mariñeiro, vivir do mar, aprender dende neno a sacar do mar o tesouro do peixe, a ilusión polo día de traballo cheo de fartura. O mariñeiro quere o mar, é o seu hábitat, a súa casa. E pregúntase o mariñeiro se mañá será un bo día de pesca. E pregúntase se o mar deixará traballar ben. Pero non pregunta se volverá á casa, porque iso non o pode dubirar. Pero é unha certeza silenciosa. O mariñeiro sabe o que pasa no mar. É un dos peores días estando de patrón maior. É dos peores de todos. É un día triste, amargo, bueno. É un día duro xa primeiro polas noticias no momento que xa dan, xa, bueno, o hundimento dun barco, a morte dun compañeiro, eso xa quita todo, xa nin ser patrón maior nin nada, eso xa é compañeiros que están no mar. E despois, desde que te chaman, xa empezas a chamar, familiares, emergencias, todo o que podes facer, e pois sí que estás un pouco nervioso, a xente, neste caso, porque faltaba unha persona a bordo, faltaba unha persona daquela xa estar nervioso, e noutra, claro, en si eres responsable de... A xente vai estar mirando para ti, vai dicir, tá aí o patrón maior, como dicindo que vai facer. Eu ese día tuve que mandar cerrar unhas comportas, tuve que mandar baixar uns ranas abaixo cando a Guardia Civil non quería. O sea, non estar metendo a man en sitio difícil. Xa me pasou de outra vez, tens que mirar, que pasa? Nese momento non miras nin leixes nin nada. Eu necesitaba saber que esa persona estaba aí, que a corriente non a levara nas portas para fora, senón estamos falando xa non de encontralo dentro da dársena, era buscar polo mar adiante. A ver, dudas, sempre tes a última esperanza, que este debaixo dunha tejabana enredado no aparello para nunha bolsa de aire dentro do puente, non foi a suerte esa non a tuvemos. Despois, si, eu conforme encontramos a José Ángel aí xa te relajas, xa quedas... O resto é material. Chamaronme por teléfono e a verdade que justamente eu dedícome a traballar cos barcos, eso, é sempre todo operativo, pero non sei por qué, hasta parece que foi o demo, justamente ese día apagouse o móvil e timbraron a porta da casa. Estaba na cama dormindo e Dios, cando te chaman a porta da casa esas horas, diste, ui, aquí algo malo pasou. Era meu pai que acababa de chegar do mar e díxome, oye, mira, vente ao porto e tal, que pasou algo, Silvosa virou quilla arriba. Tampouco me dixo máis nada, entón eu vim para baixo todo sin saber realmente o que pasara, claro. Porque o barco virara quilla arriba, cerraron a comporta, o barco volviuse a poñer
medio pouco como que volvió en sí, pero quedou así como medio de lado. Faltaba Ángel, pero bueno, era verídico que se vía o barco estaba semi-hundido, non estaba hundido todo, entonces era verídico que tiña que estar ali. Non tiña moita máis lógica, o debaixo do barco tiña que estar ali. Entonces, pois, é que falta Ángel, Dios, pero non houve quen se tirar aí ao mar ou que a mirar, non, tal. E justamente cheguei eu e chegou a Guardia Civil. E a Guardia Civil non me quería deixar baixar sin permiso, sin unha orden. Eles chamaron arriba, pero bueno, nesto de que pasa, te chaman, ves, pasa moito tempo. 20 minutos, media hora, non sei exactamente tampouco o que pudo pasar. Baixamos polas rodas para baixo, eu subí en riba do barco xa sin cambiarme, sin poñer o traxe de buceo ni nada. Estuve por riba do barco un pouco con a linterna e xa vin os brazos de Ángel. O resultado xa era visible. E nada, fui a buscar a embarcación, xa desde a embarcación axudoume outro rapaz máis, se chama Marcos, e entre os dous pues, conseguimos collelo. Ela soubo sempre o que o mar podería facer. Sabía o ben, pero o seu fillo sentía a chamada do mar. Unha voz interior en comunión co entorno e coa memoria dos seus antepasados. E agora hai que pecharlle a porta ao mar. O seu fillo habita en todo o que ela pousa a súa mirada e as súas mans. É o que lle queda. Nada máis queda, xa nada se espera, xa nada. O mar de Malpica respira o ritmo da respiración de cada mariñeiro que se levou. Eu sabía perfectamente, ao igual que sei hoxe, que o meu fillo non vai a volver. Simplemente levo 3 anos pedindo que, por favor, non morra nadie máis aí. Que solucionen eso. Que outras cousas máis difíciles fixeron. E penso que eso ten fácil solución tendo un pouco de... Fomos ao Parlamento, escribimos a partidos políticos e todo, e hasta el día de hoy nin siquiera se dignaron en dragar a dársela. Estamos exactamente igual. De feito, aí creo que foi en febreiro, eu me volvín a poñer malísima outra vez, con ataques de ansiedade, porque un barco lle pasou exactamente o mismo, con a suerte de que o mar, en vez de empuxar contra fora, ou xa pa fora, como empuxou o meu fillo, empuxou-no hacia dentro. E entonces safou. Isto non é vivir. Isto non é vivir. É vivir continuamente ás 6 da mañán, porque é a hora que salen. Ás 5 da tarde, porque é a hora que entran. Eu creo que teñen, os mariñeiros todos, teñen peligros que non hai forma de prever, nin moito menos de solucionar. Pero morrer ás 6, o sea, morrer á porta da casa, na porta da casa. Eu estaba desperta, e cando me chamaron por teléfono simplemente me dixeron: baixa, que tes o fillo morto. Eu non quero que nadie, nin nai, nin muller, nin fillo, nadie pase polo que eu pasei. Porque isto é moi duro, moito. Un home bo, porque era eso, un home bo. Era a mellor persona que eu coñeci na miña vida. Foi un regalo que me fixo a súa nai. Sempre o digo, foi un regalo que me fixo a súa nai. E por eso doe tanto, doe moito. Eu o entendo, pero é moi difícil, é moi duro. Non pensase directamente, pero había unha cousa que a miña irmán decía moitas veces, porque ela era a primeira que non quería que o meu sobrinho fora ao mar. E decía que non lle pasaba a pena na vida si terminaba como o seu pai. E ao final pasou. No mar xa morreron familiares meus, algúns, e cando nunha familia pois morre un, morren dous, xa pensas que
todos os que están no mar están en perigo. Eu teño un sobrinho máis todavía que ando ao mar aquí en Malpica. E o meu sobrinho é o fillo do meu irmán o pequeno. E tampouco non... a ver, a nosa loita é por todos, pero que tamén eu penso no meu sobrinho Daniel, que tarde ou temprano ten que utilizar esa dársena. E que non entendo que non se unan, non cheguen a facer algo, algún movimento, algunha moción, algo, para que eso non siga así. É que pode morrer outra persoa máis, é que non o entendo. As propias nais, as propias irmás, as propias que pensen o que pasou, porque ademais é unha cousa que non pasou agora e se olvidou, non, porque nós nos encargamos de que non se olvide durante 3 anos. Cando se olvide, se vai olvidar para os demais, non para nós. Pero pode pasar mañán a outra persoa. E despois que? Eso que sería unha negligencia. A quen lle pides responsabilidades despois? A vida é unha incógnita. Nunca anuncia que sucederá cada día. E comezamos o día agardando que a vida sexa amable, elegante, fermosa, cariñosa. A vida ás veces ten para nós gardadas alegrías non esperadas. E a vida resulta un bálsamo. O mergullador vai vivir a súa no ventre do mar. Pero un día, nin a vida, nin o ventre do mar foi amable, elegante, fermoso, cariñoso. O mergullador foi recoller o corpo sen vida do mariñeiro amigo. Sí, realmente buscar unha persona, un cadáver, sí, era a primeira vez. Non é agradable, menos se conoces a persona. Pero bueno, por unha parte tamén é unha labor que como que me enorgullece poder botar unha man a alguén que o necesita. Realmente, pois, como que é algo inhumano, sabes? Deixar unha persona, aínda que este morta, deixala na auga, co fría que está, e non poder darlle, pois, poder sacala, poder, xa sabemos que non hai, non pode haber moita solución, lógicamente. Se fora moito antes, imagínate, estou aquí, oi, que tal? Pois que te intentas solucionar o problema rápido, pois a mellor intentas reanimalo. Depois de que pasa tanto tempo, xa non ten... xa sabes que non hai tal, pero bueno, ainda así intentas pois darlle un cobijo a esa persona. Sigue sendo unha persona. Hai moi poucas opcións. Pero bueno, sempre che queda como esa paz interior, sabes? De dicir, pois polo menos podenlle dar un enterro digno. Eso quedará, supoño que me quedará para toda a vida. Pois sempre ves os pais de Ángel, ves o Silvosa, que a día de hoxe sigue traballando. Entón, pois bueno, sempre dis, joder, como pudo pasar aquilo. Pero bueno, a vida é así. É un problema que está aí xa fai moitos anos, que realmente se ia dar solucións, e que a día de hoxe siga habendo problemas, siga habendo golpes os barcos, sobre todo cando hai mal tempo, aí creas unha corriente, e había que buscar unha solución. Iso é verídico, porque, como pasou de Ángel, pode volver a pasar. É de barcos atravesados, é barcos que entran sin goberno, é así, de veces no inverno pasa moitas veces. Eu o que quero que solucionen eso. Eu non quero que nadie máis morra no sitio de José Ángel. Porque, a ver, morrer sí foi José Ángel, pero aí se romperon brazos, aí se levaron golpes moi duros, hasta que non morreu José Ángel. O que houve foi moita suerte. Moita suerte. Pero que desde o ano 2006... Desde o ano 2006 se ven pedindo que teñen que arreglar eso dun xeito ou do outro. Eu botei 18 anos na conserjería dun colegio. Os nenos todos estes que ahora van ao mar, uns mariñeiros, outros patróns, todos eses, eu vinos entrar na escuela así e salir cando iban po mar. En calquer momento, para mí sería como o toro que lle dan o puntillazo de que aí volva a pasar algo. Eu sei que hai 3 anos, eu penso, sí, teño momentos en que
podo xogar con os meus netos e todo, pero a maioría dos momentos o único que quero é estar sola. Estar sola, e cando me dá gana choro, e cando me dá gana paso. É o único consuelo que teño. Xurdir non xurdimos nunca máis. Xurdir non. Aguantamos e se ti queres nos acostumbramos. Se ti queres nos acostumbramos. Pero eu a que era, e non é porque non o intente, a que era non a volvo a ser nunca máis. Jamais. O mar construiu a vida de Malpica. Séculos de homes e mulleres traballando este mar. Nada que poida expresar o que se produce cando o mar no canto de ofrecer o peixe ofrece a súa máis feroz natureza e devora os homes. Malpica ten loito eterno no seu corazón, o respeto en homenaxe a todos os homes e mulleres que quedaron no seu mar. Só é posible gardalos sempre na memoria, non esquecelos, como a José Ángel Sanjurjo Láuzara.